Ola a todos e todas, ben, estamos aquí na seguinte parte do tema do humanismo e do renacemento e agora na seguinte parte, unha vez analizado un pouco todo que é o concepto de humanismo, esa nova forma de pensar, pois imos ver algo que se relaciona directamente con este, que é o renacemento. Se lembrades o renacemento ou ben unha etapa histórica ou ben tamén pode ser entendido como un estilo artístico e precisamente o que imos analizar hoxe neste vídeo. Antes de nada, quero facer un breve recordatorio, porque mellor xa fai tempo que non falades nada da arte. Algunhas cuestións que querería que quedaran claras. Primeiro, que é a arte? A arte temos que ter en conta que é calquer tipo de actividade, de produto, de elemento que se crea cunha finalidade estética ou ben tamén coa finalidade de transmitir ideas, é dicir, cunha finalidade comunicativa. Transmitir ideas, emocións, a visión que se ten do mundo e ademais esta transmisión de ideas se fai a través de diferentes recursos. Poden ser recursos plásticos como os que imos analizar nós a través da arquitectura, da pintura e da escultura, recursos lingüísticos como pode ser a literatura, sonoros como pode ser a música, tamén audiovisuais como pode ser o cine, ou tamén, por exemplo, recursos culturais como pode ser a danza. Todo isto é arte. O que pasa é que nós imos centrarnos na arte dentro do punto de vista do sentido plástico. E aí vemos como aparece a arquitectura, que son todas as edificacións que se poden facer con diferentes fins, públicos, privados, de culto, de goberno, etc. Despois, por exemplo, estaría a pintura, que é aquela arte plástica que emprega unha superficie e mediante diferentes sustancias cromáticas, non? Que aportan cores, pois representan diferentes realidades. E despois, por outro lado, en terceiro lugar, temos a escultura, que emprega diferentes tipos de materiais, rochas, metais, diferentes elementos para ao final crear unha figura con volume e que representa tamén diferentes aspectos como pode ser un corpo humano, como pode ser un feito histórico, unha paisaxe ou tamén simplemente ideas, non? Ben, como sabedes, a arte foi cambiando ao longo da historia, aí onde vemos as diferentes etapas da arte. En función do lugar onde nos atopemos, podemos ver diferentes tipos de etapas e diferentes tipos de estilo. Nos, ao atoparnos en Europa, na Europa occidental, imos ver unha serie de etapas porque son as que influenciaron sobre todo a nosa arte, non? A primeira etapa que podemos mencionar, sí que é certo que é unha arte paleolítica, unha arte previa á arte clásica, pero a primeira que tivo unha extensión xeral en Europa é a coñecida como a arte clásica, a arte de Grecia e a arte de Roma, que se desenvolve dende o século X a.C. ata o século V despois de Cristo. Temos diferentes exemplos, tanto na arte grega como na arte romana, como parte de Atenas, como podes ver na imaxe, que é unha das representacións máis coñecidas, ou, por exemplo, o Augusto de Prima Porta, un exemplo de escultura romana. É un tipo de arte moi naturalista que se adapta ao medio con liñas en xerais moi simples. E, ademais, esculturas que o que buscan amosar dinamismo, movimento e a naturalidade, non? A proporción, un esquema de estética clásica, non? Despois da arte clásica iníciase xa a idade medieval, non? Vemos as artes propias do medievo. Nos primeiros séculos, ata o século X, desenvolves un tipo de diferentes artes que se chaman artes prerrománicas, como paso previo á arte románica, que se desenvolve en Europa entre o século X e o século XIII. É unha arte fundamentalmente relixiosa, fundamentalmente rural, onde vemos edificacións que pouco crecen en altura, con muros moi anchos, son construccións bastante robustas, e tamén, dende o punto de vista da pintura, son pinturas que tenden bastante ao simbolismo e onde desaparece este naturalismo que é característico da época clásica. Aquí, por exemplo, temos a igrexa de San Clemente de Taúl en Cataluña. Despois da arte románica, o segundo estilo artístico da Idade Media é a arte gótica, que nace co renacemento das cidades a partir do século XII e do século XIII e perdura ata o século XV.
ten unha concepción completamente diferente a arte románica. Primeiro circunscríbese sobre todo nas cidades, o edificio típico é a Catedral Gótica, e son edificios que crecen moitísimo en altura, que teñen unha espiritualidade asociada á luz, asociada ás vidreiras, e unha espiritualidade tamén asociada a ese crecemento en altura das catedrais coa que se buscaba chegar a Deus. A partir de aquí, iniciamos unha nova etapa que é o período moderno, onde vemos dous estilos fundamentais. Por un lado, entre o século XV e o século XVI, que é o estilo no que nos imos deter estes días, é a arte renacentista. Unha arte que, como o seu nome indica, implica o renacer sobre todo do estilo e dos elementos e da estética clásica. Recupéranse moitos dos aspectos da antigüedade clásica tanto de Grecia como de Roma. Un exemplo temos aquí a igrexa de Santa María a Novella, en Italia, concretamente en Florencia. Ella segue a arte barroca que se desenvolve entre os séculos XVI e o século XVIII. É unha arte que ten un obxectivo moi concreto, emocionar, transmitir sentimentos, manipular incluso ás veces a través dunha decoración moi intensa de entrantes e de saíntes que o que buscan é iso, impactar sobre o espectador. Como a exemplo temos a Fontana di Trevi, unha das fontes máis coñecidas da cidade de Roma. Unha vez pasamos ao século XVIII, chegamos aos estilos artísticos contemporáneos. Hai un cambio moi importante asociado á revolución industrial, a aparición de novas tecnoloxías, tamén de novas necesidades, a desaparición tamén os cambios sociais e culturais que se experimentan nesta época podense ver moi ben na arte, nas manifestacións artísticas deste período. Como exemplo, temos a Torre Eiffel, non? A Torre Eiffel para nós, como estamos tan acostumbrados, pois parece un edificio aparentemente bonito, sin embargo, cando foi construída a torre, foi construída para durar uns meses, é dicir, non tiña a intención de quedarse aí para sempre, e de feito a opinión da maior parte dos parisinos foi contraria, vían a este amasijo de ferro como unha construcción horrible. O que pasa é que co tempo acabou converténdose nun dos principais símbolos de Francia. Xa avanzado o século XX é o século das vanguardas, non? Aparecen novos estilos que cambian por completo a concepción da arte, unha arte onde cada vez o estético é menos importante e onde cada vez é máis importante a transmisión de ideas e impactar o espectador e fomentar o análise e o pensamento por parte do público que está diante das diferentes obras. Aquí, por exemplo, temos o Guernica de Picasso, onde amosa os horrores da Guerra Civil Española. Ben, unha vez vistos estas etapas, este percorrido, xeral ímonos deter na etapa que nos toca realmente analizar, que é o Renacemento. Para empezar, o Renacemento, como digo, é un movimento artístico que xurdiu nun país concreto e nun período concreto. Xurdiu en Italia, concretamente nas cidades, inicialmente no norte de Italia, en Florencia, e despois en Roma, no século XV, aínda que xa hai algunhas manifestacións a finais do século XIV, tras a difusión das ideas do humanismo. De feito, o Renacemento e o humanismo son dous aspectos que, a pesar de facer referencia a diferentes realidades, están moi relacionados. Perdura ata mediados do século XVI e aquí tedes algúns dos exemplos máis coñecidos do Renacemento. Por exemplo, na arquitectura temos a igrexa de Santa María a Novella de Alberti, en Florencia. No mundo da pintura temos o moi coñecido cadro de Botticelli, O Nacemento de Venus, ou, por exemplo, na escultura, o David de Miguel Anxo. Unha vez temos isto claro, temos que descender un pouco sobre as características xerais do Renacemento e tamén de por que xorde neste momento e neste lugar. O Renacemento é un estilo artístico que se vincula sobre todo ás cidades. Do mesmo xeito que o románico, por exemplo, vincúlase ás zonas rurais ou tamén o gótico se vincula ás cidades, o Renacemento tamén se vincula ao ámbito urbano. Alí a burguesía converteuse no maior apoio desta nova mentalidade.
destas novas formas de expresión artística do mesmo xeito que a nobreza que comezou a abandonar estes castelos medievais e pensaron que era mellor construirse uns pazos nas cidades que cada vez tiñan máis importancia na Italia do século XIV e do século XV. Como exemplo temos as cidades de Venecia e de Florencia que se converteron en verdadeiros centros da arte renacentista. Ben, se lembrades, cando falábamos do humanismo, dicíamos que nestas rexións a riqueza comercial cada vez fixose maior e, de feito, a burguesía e a nobreza conseguiu cada vez unha maior prosperidade económica gracias ao comercio. Eso fixo que a burguesía e a nobreza se converteran en mecenas. Que son os mecenas? Bueno, é xente interesada na arte e non soamente interesada na arte, senón que financia, que paga a arte. Paga para que se debuxen cadros, pagan para que se lle construan pazos e edificios nos que residir, seguindo o estilo e os principios do humanismo e tamén do Renacemento. É aquí onde se perfila a figura dos artistas. De feito, a partir deste momento, os artistas pasaron a ter unha mellor consideración social e deixaron de ser vistos como a simples artesáns. Exemplo, temos en Leonardo ou, por exemplo, en Miguel Anxo. Para que vos fagades unha idea, se vos parades e pensades que artistas coñezo eu anteriores ao Renacemento, bueno, pois seguramente moi poucos, non? Por exemplo, temos en Galicia o mestre Mateo, que contribuiu na Catedral de Santiago de Compostela, pero realmente hai poucos artistas coñecidos. A maior parte dos artistas que nós coñecemos son artistas que apareceron a partir do Renacemento, precisamente porque a súa consideración de artistas conseguiu unha maior consideración social e, polo tanto, recoñecemento posterior. O Renacemento, como novo estilo, presentou novas propostas artísticas respecto dos períodos anteriores. Por lo tanto, agora o que imos ver un pouco as características do Renacemento e ver tamén en que cambiou a arte respecto a períodos anteriores. A arte renacentista, como reflexo do humanismo, recuperou as formas da antigüedade clásica para poder representar ese ideal de beleza, un ideal de beleza baseado sobre todo na armonía clásica. Para entender un pouco como esa armonía clásica estivo presente na trayectoria da arte, imos ver como foi modificándose a escultura. Aquí, por exemplo, temos o Doríforo, un dos exemplos máis famosos da arte clásica grega do século V a.C., onde vemos moi ben pois esa idea, esa idealización da beleza dende o punto de vista dos escultores gregos. Co paso do tempo, este ideal de beleza foi transformándose e, en algúns casos, chegou a desaparecer casi por completo na arte. Por exemplo, na arte románica, onde desaparece ese naturalismo, as formas xa non obedecen a ningún canon clásico, non hai proporción. A medida que avanza un pouco a arte na época gótica, recupérase un pouco esa parte da armonía e do ideal de beleza clásico, pero recupérase sobre todo na época do Renacemento. No Renacemento, como o seu nome indica, implicou o renacer da arte clásica e, polo tanto, do seu ideal de beleza e tamén de armonía. Este ideal de beleza e de armonía non solamente o vemos na escultura, senón tamén o vemos na pintura, onde se recuperaron eses cánones de beleza nas diferentes partes do corpo e é por iso que na arte do Renacemento era moi común que os diferentes protagonistas as protagonistas amosaran os seus corpos espidos. Este ideal de beleza e de armonía non solamente se ven nas persoas que se representaban, senón tamén incluso nos edificios, onde desaparece a decoración e cobran maior importancia sobre todo a armonía e a pureza das liñas. E tamén recupéranse formas perfectas como, por exemplo, o círculo e o cadrado nas diferentes construccións do Renacemento, recuperando esa idea clásica. Ao mesmo tempo, os edificios reduciron o seu tamaño adaptándose ás medidas humanas. Isto o podemos ver moi ben se comparamos dous modelos de igrexa, por exemplo, non? Aquí temos
o interior dun templo gótico e a Catedral de Colonia. Pola contra, aquí temos o interior dun templo renacentista, a Basílica de San Lorenzo de Florencia. Fixadevos un pouco no interior do templo gótico. Aquí, a primeira vista, non se observa equilibrio, senón máis ben unha tendencia á verticalidade, non? O edificio crece en altura porque tiñase a intención de que canto máis alto era o edificio, pois podería haber unha maior proximidade á deidade, unha maior proximidade a Deus. Sen embargo, un edificio renacentista non vai tender a esa verticalidade, senón máis ben a horizontalidade, co fin de acadar unhas formas máis perfectas, unhas formas máis que eles entendían máis lóxicas e, polo tanto, formas tamén que se adaptaban mellor á forma das persoas e ao tamaño das persoas. O Renacemento tamén presenta outras características. Por exemplo, dende un punto de vista técnico, os pintores e escultores foron capaces de mellorar a súa capacidade de amosar perspectiva, non? De amosar profundidade nas súas obras, tanto escultóricas como pictóricas. Fixadevos, por exemplo, na Última Cea de Leonardo da Vinci, unha das obras máis coñecidas do Renacemento. Se quitamos a todas as persoas e se nos fixamos única e exclusivamente no fondo, podemos ver como a través de cálculos matemáticos, creando un punto de fuga a través de diferentes liñas, foron capaces de darlle e aportar profundidade á estancia, de tal xeito que aportaba realidade e naturalismo ao cadro. Isto podemos ver moitísimo mellor se comparamos un cadro do gótico, de finais do gótico, cunha pintura, cun mural neste caso, a Escola de Atenas, do Renacemento. No caso do gótico, a profundidade conseguíase a través das paisaxes, por exemplo, sen embargo, na Escola de Atenas vemos moi ben esa perspectiva que se consegue mediante estudos matemáticos que lle aporta profundidade á escena. Ademais dos cambios técnicos, dos cambios de profundidade, nos cambios estéticos, hai un cambio temático tamén. Ben é certo que a temática religiosa seguiu a ser importante no Renacemento. O que pasa é que no pasado era un tema case omnipresente, estaba presente prácticamente en todas as obras pictóricas, escultóricas. Sen embargo, a partir de agora aparecen novos temas completamente diferentes, sobre todo historias mitolóxicas, por esa admiración da antigüedade clásica, retratos de persoas pertencentes á burguesía, non nos esquezamos que é a burguesía quen paga fundamentalmente esas obras e moitas veces queren pagar obras para verse retratados para non seren despois olvidados. E despois tamén incluso aparecen representados temas filosóficos. Aquí, por exemplo, vemos a representación da Escola de Atenas, onde foron recollidos, por exemplo, persoaxes como Aristóteles ou como a Platón. Unha vez quedan máis ou menos claros as diferentes rasgos do arte do Renacemento, na arquitectura, na pintura e na escultura, no que descenderemos un pouquiño máis nos seguintes videos, temos que pararnos un pouco e ver en que etapa se divide o Renacemento, porque dentro do Renacemento vemos diferentes cambios que nos obligan a establecer unha división, non? Por un lado, a primeira etapa, coñecida como a 400, asóciase ao século XV. Por que se chama 400? Ben, os italianos, para facer referencia ao século XV, que se inicia no 1400 e chega ata o 1499, pois o coñecen como o século 400 ou 400. Foi un século de experimentación no que os artistas redescubriron estas técnicas clásicas, estes novos temas que plasmaron nas súas obras. O centro no que se desenvolveu esta arte foi, sobre todo, na cidade de Florencia, unha cidade que se atopa cerca do norte de Italia, e como exemplo temos a cúpula de Santa María di Fiori, a cúpula de Santa María das Flores, e tamén o David de Donatello. Se para o século XV dicimos que a etapa é o 400, para o século XVI a etapa será o 500. Foi un período de gran madurez, os artistas amosaron unha capacidade de mellorar tanto as técnicas da perspectiva como tamén atopar outros puntos de vista para entender a arquitectura. Os focos artísticos trasladáronse cara a outras cidades, por un lado cara a Venecia, máis cara ao norte, a cidade dos Canais, e tamén cara a Roma. E como exemplo
temos a cúpula da Basílica de San Pedro de Roma ou, por exemplo, das esculturas máis famosas da historia da arte que é o David de Miguel Anxo.